E era era. Era que a era era. A era que era. Era que éramos ou non éramos parte da era que era. Era que éramos cando era, era que non éramos cando era ou cando non era na era que era, éramos ou non éramos na era que era. Era que era era, a era da comunicación. Psicomaxia da memoria histórica. Tallar a caveira con azucarillo, vertela no café e disolvela, pincharse cun espiño, pingar sangue e disolvela igualmente, mollar nunha cunca pétalas de rosa e secalas con algodón, introducilas na leve terra, con moito cuidado. Non humano. Para ganar o pan, un animal non ten que traballar. Non paga funeral un animal, aínda que o vaian matar. Un animal xoga ata o final, non fai deporte xamais. Ataca ou defende pola prole, por sobrevivencia, non sabe de crueldade, non fai a guerra ao animal. O secreto da tenreira está no matadoiro, mais podémolo imaxinar. Perdón, non te coñecín antes, perdón. Os homes todo fan mal, dicía a miña avoa soando a nariz. Nin chorar, nin bicar, nin foder, nin mentir, fan ben. Só a súa teimudeza fai algo ás veces, cando golpean as súas cacholas contra o muro. Algúns rómpeno, mais outros caen inconscientes ou mortos no chan. Apagaches a luz das celas, que merxa a noite, que non se vexan os barrotes, que nin se curven, que desaparezan sen piedade, que os soños e pesadelos asolaguen as catro paredes, as oito paredes, as 16 paredes, todas as paredes, que se creen e se destrúan inmensos mundos imposibles de aprisionar. Podes parar agora xa, Igual para editar é mejor. A man negra está vermella por un concerto de notas cortantes, sinfonía ferida nun pentagrama que se pentatriplica cara arriba, impedindo chegar ao ceo e a salvación. A realidade está nos gardiáns que custodian o desparaíso. Preparados para a guerra-paz, débiles fortificados nas contradicións, desfavorecidos polo privilexio da marxinación, isolagados polo dominador e sen dominio, inconscientes pola cultura de masas da ignorancia, ignorantes do tecido industrial e neuronal, quebrados de cabeza, doutrinas e sen fe, protosuicidas como olleira de desesperación, adiante a tres como os caranguexos humanos, trabados pola tataxería e seguridade, rodade. Polos acantilados, tirade pedras aos avións, amolares e incisivos descuartizadores de bos, de irradiar nubes de misericordia nos sumidoiros. Infames retrógrados con apósitos no peito, desangrados corpos e relampedas paredes, subidos fallados, baixados sotos, durmide máis de 24 horas, rezade se vos comprace, espirrade polo mesmo, ateigarvos de virus ou non o fagades, mostrade a determinación de non mostrar nada, non finxades as vosas doenzas, sudade polas arterias e as orellas, para que poidan ver, ou non, o voso terrorismo, e cando ascendades á loucura, non vos esquezades de baixar, estaranvos agardando no remanso da normalidade millóns de condóns de zapatos recambiables. A realidade é unha tumba de soños. A realidade é unha rumba de pesadelos. A realidade é unha tómbola de luz e de cor. A realidade é unha ruleta rusa de estralotes. A realidade é unha menestra de verduras. A realidade é un océano de mágoas contidas. A realidade é pis. A realidade é unha sombra, un freo, unha catapulta. A realidade é un sobre sorpresa con data de caducidade. A realidade é unha raqueta coa que devolves. A realidade é unha maceta que che cae na cabeza. A realidade é martelo. A realidade é sacrificio. A realidade é turuleta.